os mellores momentos con fans deste ano. No número 5, os comentarios das nenas. Elas pensan que non as escoito, pero eu escoito, vos, eh? Que guapa. Que pelo máis bonito. No número 4, a señora da foto en pleno directo no luar. Houve un venres que estábamos abaixo onde o público presentando e de repente unha señora levántase e vexo que fai así co teléfono. E dice, no, que che quería sacar unha foto. Pois a señora sacando unha foto así. E a da foto a que venga con todo agora? Ah, a ti, dalle. No número 3, o veciño de Verín que me fixo un zoom analóxico. No verán estaba a banda de gaitas na que toco eu, en Verín. Acercouseme un veciño, empezounos a gravar de longe. Empezou a chegarse, a chegarse, a chegarse. Literalmente acaboume así, gravando. No número 2, o turista colombiano que esperou media hora por min. Estaba un día nun bar e tiven que sair a falar por teléfono. Aos 2 minutos pasa un home e quédase onde a min. Estuve falando ao teléfono como media hora. Colgo o teléfono, estaba nerviosísimo e empezame a explicar que viña dende Colombia. Dixo que me coñecía polo digochiño e que lle parecía moi forte cando collera o autobús entre o aeroporto e o centro de Santiago, vira o cartel de Televisión de Galicia e que se acordara de min. Entón era como un sinal do destino. E no número 1, o neno que chorou a verme nun concerto do rap. Estaba ali eu cunhas amigas, e achegouseme unha muller, o seu fillo que era moi fan do Digo Chueu. Pois sentou-me ao fillo, que debía ter 6 aniños, era moi pequeniño. O rapaz, ao verme, quedou calado, entón falei eu e dixiñe, que, queres unha foto? Queres un abrazo? Abrazoume forte, empezou a chorar dunha maneira que eu quedei louca e casi choro eu tamén.